Hello, boas tardes. Somos Judite Guille. Somos mestres do Colexio Público Ponte dos Brozos, situado en Arteixo, na provincia da Coruña. Vimos aquí para contarvos como os nenos e nenas de primeiro se convertiron en verdadeiros superheróis. Comezamos este proxecto cun obxectivo principal, eliminar os libros de texto de primeiro. Pero dímonos de conta que gracias a traballar deste modo podíamos englobar todas as áreas e ademais adecuarnos á casuística do noso alumnado. É un proxecto gamificado e está baseado na temática de superhéroes, xa que é moi atraente para os nenos e nenas de curta idade e ofrécenos liberdade creativa. O proxecto desenvolveuse ao longo de todo o curso escolar, dividindo en 3 fases, facéndoas coincidir cos 3 trimestres. Cando se comeza un proxecto gamificado é moi importante ter unha historia, un fío conductor, e esta é a nosa. Sí, soy yo. Estoy en el Colegio Ponte dos Brozos. Tenía razón, estoy en el primer nivel. Son los indicados. Fai uns meses, un axente da ASA, a Asociación de Superheróis de Arteixo, o Axente 33, precisaba da axuda de novos superheróis. Infiltrouse no centro para seleccionar a novo alumnado para esta axencia. Decidiu que os nenos e nenas máis adecuados para isto eran os de primeiro nivel. Así comenzou a fase 1. Como en calqueira escola, o primeiro que tiveron que cubrir foi un impreso de matrícula e a maiores un contrato de confidencialidade, xa que todo o que ían a ver escoitar a partir de agora era un segredo. Unha vez que a burocracia estaba en orde, tiveron que comenzar a mostrar a súa valía, e para isto comenzaron a chegar mensaxes con retos que tiñan que ir superando. Comenzaron co reto da axilidade, onde tiñan que mostrar as súas capacidades, tanto físicas como mentais, xa que debían superar un circuito no que ao rematar responderían as preguntas relacionadas co tema de ciencias. No segundo reto, debían entrenar os seus sentidos para conseguir a carta de adiviñación. Para o entrenamento do oído, contamos coa axuda da xente Mifasol, a especialista de música. Como vos superheróis, non podían olvidar adestrar a súa memoria e concentración, dúas habilidades imprescindibles en calquer superheroe e superheroína. Para isto, fixeron traballo en pequenos equipos para conformar tamén a súa liga de superheróes. Por último, chegou o reto de decodificación, no cal debían descifrar mensaxes segredas, relacionadas con diferentes contidos traballados na aula, entre eles o inglés, para o que contamos coa axuda de 2 axentes internacionais de fala inglesa, como son Superbanana e a Chica Ciencia, os mestres de lingua inglesa como a Guille. Mostramos a continuación unha pequena mostra desta primeira fase. No podes vencer o mal, os nenos deben xogar, deixa o traballo para Superman. Por fin despertei deste profundo sono, miña nai berrou. O almozo de destomar, os dentes desquelaba, a clase hace chegar, isto tarefa para Superman. O almozo de destomar, os dentes desquelaba, a clase hace chegar. Logradas xa as 5 misións, chegaron as recompensas. Fíxoselles entrega dunha insignia e do diploma da entrada oficial na xencia, xa que superaran a formación. E, por suposto, o máis importante para todos foi coñecer o Axente 33, a través de videoconferencia, eso sí, xa que a COVID e a xetreada vida dun axente da ASA non nos permitiron facelo en persoa. Para que comprendades millor como relacionamos as misións co currículum de primaria, mostrámosvos a continuación un cadro resumo, onde vedes as actividades realizadas neste primeiro trimestre, as áreas
e os temas coas que están relacionadas, e por último, a insignia que conseguen os nenos como recompensa. E agora sí, xa eran superheroes, por fin acadaran o tan esperado momento. E como os superheroes precisaban o seu alter ego, e por iso debían elaborar a súa propia identidade segreda, elixindo o seu nome, o seu traxe, a súa insignia e, por suposto, crear a súa propia historia. Como vos arteixáns e habitantes da localidade cuna de Inditex, o primeiro que tiveron que deseñar foi o seu traxe, para o cal, a través dunha app, Hero Maker, elaboraron a súa personaxe e así acadaron a primeira carta desta fase, os brazaletes. Seguirían acadando cartas de partes da súa vestimenta, como son o cinto ou a máscara, e tamén elixir o seu nome de superheroe e ubicar a súa guarida nalgunha parte do concello de Arteixo. Pero chegou o entroido e tiñamos tantas ganas de estrear o noso traxe que non puidemos esperar a acadar todas as cartas, así que con materiais de refugallo tratamos de representar os brazaletes, cinto e máscara. O resto estaría na imaginación de cada familia, tratando de representar o deseño do seu avatar, polo que fixémosles chegar as fotos das creacións virtuais de cada neno e nena. Velaquí mostrámosvos a comparativa entre os deseños feitos a través da app Hero Maker dos nenos e nenas e a elaboración final dos seus traxes de superheroes e superheroínas feitos con material de refugallo. Pero recordemos que aínda nos quedaban por acadar as cartas da insignia e da capa. Así que nas seguintes misións debían deseñar a súa propia insignia e crear a súa banda deseñada, xa que todo bo superheroe debe ter a súa propia historia, e cada un deles encargouse de elaborar a súa a través da app Book Creator. Desta maneira, os rapaces e rapazas usan as tecnoloxías, tanto para a creación como para a aprendizaxe dos contidos das diferentes áreas. Grazas a isto, aprenderon a importar imaxes dende o carrete ou dende o Drive, a escalar e asustar estas imaxes e a darlle formato á banda deseñada. Velaquí tedes un resumo do traballo realizado neste trimestre. Ademais, para que teñades máis claro como traballamos os contidos das diferentes áreas neste segundo trimestre, mostrámosvos o seguinte cadro, onde se reflexa as misións conseguidas, a descripción das actividades realizadas, a relación das áreas e dos contidos e, por último, as recompensas recibidas polos nenos e nenas. Comezamos o terceiro trimestre. Todo estaba xa encamiñado a comenzar a súa primeira misión. Os superheroes e superheroínas de primeiro estaban emocionados esperando noticias para comezar a traballar. Pero, por desgracia, a primeira misión foi moito máis dura do esperado. O axente 33 fora capturado por uns viláns. Así que a nova misión estaba clara. Tiñamos que descubrir quen o fixo, onde o tiñan agochado e como chegar alí e así poder liberalo. Tras coñecer a desgracia, a axencia puxose en contacto con nós para facernos chegar un dossier no que nos mostraba aos 6 viláns máis buscados e perigosos de Arteixo. En el descubrimos que todos eles aumentaban os seus poderes coa contaminación e destrucción do planeta. Gracias a este dossier, puidemos traballar a expresión escrita e oral a través da descripción. Para levar a cabo esta misión, comezamos respostando as dúas primeiras preguntas: quen o secuestrou e onde estaba? E como o lograron? Pois, como sempre, aprendendo e investigando. Así chegaron á conclusión de que fora a centola catastrófica quen o secuestrou e que o tiña agochado no porto de Sorrizo. Acadaron así as súas primeiras recompensas, o cadeado e a primeira chave. Como dixemos, para isto debían aprender e investigar. Así que pusémonos mans á obra. E que mellor forma de loitar contra estes viláns que coidando do noso planeta? Pois comezamos aprendendo e coñecendo os Obxectivos de Desarrollo Sostible da UNESCO.
e investigamos sobre a contaminación e a reciclaxe en ciencias. E como ningún vilá traballa só, tamén descubriron as guaridas de cada un deles, a través da realidade aumentada e cadros de dobre entrada. E como combatilos, xa que as súas fortalezas estaban relacionadas coa contaminación. Por iso comezamos a nosa loita contra a contaminación, reciclando na clase, na escola e na casa. E desta maneira, os viláns ían perdendo os seus poderes. Unha vez que debilitamos os viláns e descubertas as súas guaridas, puxémonos en contacto coa ASA e a policía local de Arteixo. Estes os capturaron, os encarcelaron e os interrogaron. A través dos interrogatorios, os nenos descobren unha data na que debe ser liberado o axente 33. En caso contrario, quedaría atrapado por sempre xa máis. O día sinalado, os nenos e nenas encontraron un criptes en cada clase, e ao introducir a data sinalada neste criptes, descobren unha chave dentro del. Cada clase obtén unha chave con diferente cor. Os nenos saíron ao patio e encontraron unha caixa con 5 cadeados, cada un de cada cor. Ao introducir as chaves, abren a caixa e atopan a insignia luminosa do axente 33 e un conxuro que deben pronunciar todos os alumnos á vez para poder liberalo. Ao repetir o conxuro, o axente 33 aparece no patio e todos os nenos e nenas tolean de ledicia. ¡Conseguiron liberalo! Do axente 33. Redbat, estás acorralado. Redbat, onde tedes o axente 33? Xamais vos direi nada. Queremos compartirvos o último cadro onde reflectimos as actividades realizadas nesta última fase e como relacionamos co currículum de primeiro de primaria. Moitas grazas! E se che gustou o noso vídeo, non olvides suscribirte, aínda que non temos canle.